Televisión Española, Canal Arte, TDC. Imos a tiro fixo. Televisión de Galicia, que tal, amigo? Chamo porque teño un programa para vos. Pois peidos, chistes casposos, travestismo, tíos en pelotas, o de sempre, hombre. Como? Que non vos interesa ese tipo de material? A partir de hoxe soides facer televisión pública de calidade. Deixasme de pedra. Manda carallo, vou huevo e pico, Sodes uns cachondos mentales. Agora vos mando a cinta, Hala. Ai, televisión pública de calidade. Que chispa teñen os da galega. Galicia, nacionalismo, Avellán, romanticismo, espectáculo, optimista madrileño, a máquina sexual. Só dende o optimismo e a confianza nas xentes deste país podemos esperar que numeriños como os que imos ver agora non se repitan nesta nosa televisión pública. O taco de avellanas. Ala, aí está, puntual, no seu posto. Menuda jaca. Hola, Vanessa, que tal? E por aquí? Ai, miña filla, estou cansadísima de aguantar atrasada por cone dixen vou dunha rapaza que sea así, un estilo juvenil e que comparta o meu estilo de vida. Esta está trastornada. Ai, miña filla, é que as mulleres como a ti e como a min, cada día temos máis difícil o compaginar o traballo coa vida sentimental. Que xa non lembro cando foi a última vez que un home se fixou en min. Menos do que ti pensas, periquita. Tonto, e agora hasta parece que vou pola rúa e os homes parece que escapan de min e xa me dirás ti por qué. Terán medo que os mordas, monachita. O home que me levara a mí levaba un tesouro, miña filla, no bolsillo, xa te dijo na cara. Mira, eu dáballe un coche, un apartamento no centro donde fora, hasta lle daba o carné do deportivo. Solamente lle pedí unha cousa a cambio, Eso sí, gratis no. Que me fixera o triqui-triqui unha vez a semana. E despois outra cousa. Que me fuera hacia a orella, pero con moita elegancia e moita distinción. Bueno, muller, saberás como as cousas cambian. Pero cando, Vanesiña, cando? Ai, Dios mío, todo un desesperado. Estou disposta a enrollarme co primeiro que entrara por esa porta. Sexa quen sexa, carallo. Boas tardes, señoritas. Avellán, se ven a cobrar aluguer, recórdolle que aínda non rematou o mes. Eso. O aluguer, que barbaridade, nada diso. Eu só viña a informar de que abriron un restaurante novo ao pé da rúa. Pois grazas pola información. Estaba pensando que é o lugar axeitado para ir pasar unha velada romántica cunha muller sensible e atractiva. Moi amable, Avellán, pero eu non podo, porque... Por que nada, porque antes estou eu. Mira, Arno de paso a recollerte. Pero pónteme ben perfumadito todo, e limpiño de riba baixa, cun traxe, E pajo eu, non te preocupes. Ali estarei, limpo e agardando. Señoritas. Avellán! Ah,
rea, nin que tuvera a peste, miña filla. Xa che dixen, o primeiro que entre pola porta, sexa quen sexa. Pero Avellán... Sí, Avellán, que en peores plazas tenemos torea. Sargento mai e mediosa, sargento. Avellán, acabouse o conto de quen durme coa cara. E tes que respetar o tema da legión. Todos para unha e unha para todos. A facela imaginaria! José Antonio, menudo tipo. Ai, ri, víbora, ri. Que o teu sorriso son as xóuxines da noite. Ay, eres tan gracioso. Talmente me recordas a aquel humorista Silas ese. Porque mira, é moi gracioso e moi romántico. A gracia verde de natural. O romanticismo mo inspiran os teus ollos. Cousas me dice, abellón, abellón, como te das ese agijón. Mira, voucho decir a cara. Eres o home perfecto. Perfecto non é a palabra. Algún vicio teño. Non terás o vicio do pitilliño, Que é un vicio moi negro, non o quero, Non, ese é un vicio moi caro. Os meus vicios son máis doméstico. Logo, que vicios tes? Ningún que non se poida compartir na intimidade. Rea, parece que estou aquí pingando na lama. Rea, mira, estarme dando, non sei, poñéndome colorada. Menos mal que chegou este bombero con semejante mangueira que vai apagar este incendio abrasador. Como Di que non hai por que meterse nas conversacións privadas. Desculpe, cabaleiro. Espero non telo molestado. Aquí ten a súa conta. Moitas grazas e... espero que todo fose do seu agrado. Rea que cuten tan potable. Peras do carallo, moito detalle, pero non invitaron aos chupitos. Bueno, está tranquiliño. Que che dixen eu que te invitaba eu e invito eu nas cajeos esta correspondencia. Está caladiño. Rea que rompemos o que queimamos. Bueno, non te preocupes. Se mo permites, o remate da festa invito eu. Se tes corpo, podemos ir a unha boate, a botar unhas pezas e beber unhas Cuba libres. Para baixar a cena. Non son de queiras. Pero oiches, tesme que disculpar un cintos que vou ir ao cuarto de baño a retocar morbeizos. E de paso mexo, que parece que revento polas miñas partes. Ai, Pandora. Bueno, pois eu tamén vou mexar, ainda que só sexa por facer un rasco. É tan alegre, tan vital. E non lle falta esa pizca de romanticismo. Agora ti non me deixes quedar mal, imperiosa. Caramba, mira ti estas máquinas. Canta tecnoloxía incorporan. 3 euros. Todo sexa pola dama. Hola, somos o dispensador de preservativos. Para mellor seguridade e ótimo placer da parella, é recomendable que o preservativo se ajuste perfectamente ao tamaño do mesmo. De acordo. O pequeno. Entre as opcións de tamaño pequeno, pode escoller o pequeno normal ou, por un módico suplemento, o Magnum Incrementator. Ui, que leria. O pequeno normal. O Magnum Incrementator disimula o tamaño dos penes pequenos, proporcionándolle un maior placer á súa parella sen mermar a sensibilidade do seu pene. Veña, vale. Dame ese Magnum. E acaba xa. Con tanta leia xa se me están quitando as ganas. É normal. Ás veces o desexo desaparece. Unha cea copiosa, unha ingesta de alcohol excesiva, o estrés, os nervos poden disminuir a súa potencia sexual. Nestes casos, unha bebida vigorizante a base de guaraná e ginseng pode ser de gran axuda. Comprendido. Veña esa lata. Un día. Ai. Que non se diga. Vamos ben preparados para calquera imprevisto. Cada vas ben preparado para facer o amor. Pero despois, acaso é maior placer que fumar un cigarro na cama despois de realizar o acto? Por aí non me vas pillar. Eu non fumo. Ela tampouco fuma. Nós non fumamos. Pero eu sí. Que é este? A máquina sexual que se vai descubrir todos os segredos do placer. E quen che di a ti que eu necesito ir cunha boneca
cando me está agardando unha muller de carne e oso. Se cadra porque es un idiota vicioso que non as pensa. Aí pilláchesme. Pasarme isto a min. Tranquilo, un gatillazo teno calquera. Non falo diso. Falo de que un home como a min acabe deitándose con unha boneca como a ti. Non te mortifiques. Teño estado con outros homes e algúns incluso tan malos como a ti. Ai, ironías da vida. Sí, vale, non. Home, claro que sí, todo polo legal, home, como máis... Veña daquela... Ai, que caracho. Que foi, ó? Nada, pataca minuta, nada por que preocuparse. É polo parque este para os nenos que nos encargaron. Carallo, ven a que queren agora? Estes que son uns repugnantes, carallo, que están preocupados pola calidade da construcción. Calidade da construcción, mira. Pero se é para rapazes, home, cando entender un rapaz de calidade ni de construcción, criaturas. É o que lles dixen eu. Como se fai un parque infantil? Colles o solar, desbrozase, metes erva da dura, unha boa alambrada para que non escape ningún, e veña a pista que xoguen o que queiran. Pois dis que non. Que se cadra, se chove, fai salir un lameiro e... O mellor, home, mellor. Ti sabes ben que pasan os rapaces xogando calama? Home, chapuzando, ali. Pero nada, estes agora queren elementos de madeira e deseño para que xoguen os rapaces. Tobogáns, bambás e toda a merda esa. Aquí é pedir de boca, madeira. Que xoguen con pedras, home, como xogaba eu. Agora o que van fazer é rapaces afeminados, é que non se saiban defender por si mesmos. E tamén queren que fagamos unhas cubertas por se chove para que non se mollen nen os cativos nen os pais. Pois se chove que quedan na casa, que carallo. Vendo os programas de corazón, o de Piñeiro, máis de Dona Rosa Quintana. Así é como se aprende na vida. Que non o perdas. Queren que botemos un chan acolchado por se cae algún rapaz que non se manque. Carallo. Carallo, xa non sei qual é o seguinte que pidan. Está acabando ca infancia. Mira, ti sabes que lle dan agora de merendar? Que? Froita. Kibes deses, cousa mala desa verde, rubín, cativa. Onde vai o queixo con membrilla, home, o pan con chocolate, a nocilla de 2 colores, por favor. Eso era bocato de cardenal. Se agora para almorzar xa non lles dan café, que din que se poñen nerviosos. Cago en tal, tomei o café a caldeiros e aquí me tes, aquí me tes. Que pasa? Ten nervios, ansia, ese ansia. Vai, aquí me facer. Vamos facer o normal. Imos facer o que faría calquera constructor honesto, sensato, cabal e honrado. Intentar apañalo con suborno. Claro. Hola, cariño. Non puiden vir antes, perdoa. Seguro que estabas facendo algo moi importante. Que? Vendo un concurso de camisetas molladas ou así? Pero ti por que me tomas? Eso é a semana que ven. Pois que ir un torneo de vólei praia feminino. Mira, xa sabes que eu son moi amigo do deporte de alta competición. Non te esqueces de nada, ti? Oxe, puxo en calzóns, mira pa aquí. Un día que me acordo... Non é iso, Paco. Que día é hoxe? Oxe, eu que sei, oxe é xoves. Un día moi importante nas nosas vidas. Ai, sí, home. O día que o Deportivo gañou a Liga. Non, Paco. Un día moi importante para nós. Para mí non hai nada máis importante que ese día, Parece mentira. Parece mentira. É un día moi feliz nas nosas vidas. Un día moi feliz nas nosas vidas. Ai, sí, home, xa me acordo. Perdoa, o día que comín 15 chourizos eu só. Que mal que dei do estómago, pero que ben o pasei, É o aniversario da nosa boda, Paco. Pero ese non é un día feliz, muller. Imaginación que te dou. Eu merqueche isto. Moitas grazas. Non tiñas por que facer nada, mira, desto. E ti que me compraches? Eu merquei algo, pero quedou no camión. Vou no buscar, Ai, Ala, cariño, xa estou aquí. O teu regalo. Ai, gracias, Paquiño. Quita daí, tranquila, non te emociones, non hai que ser porca. A ver se me regalases. Pero isto que é, Paco?
Vai ser un lacón, muller. Non che gusta moito? É a tua comida preferida? Eu non aguanto lacón, non o soporto. É a comida que menos me gusta. É a túa comida favorita, non a miña. Ai, sí, home, se foise má cabeza. Eu sabía que era a comida preferida de alguén, pero... Bueno, pues nada, xa vou papando eu, Alá, feliz aniversario. Bendito divorcio. Compañeiras e compañeiros, a loita continúa con os rumbeiros independentistas. Boas noites, razón de Breogán. Xa levo unhas cantas semanas entrando nos vosos fogares, nos fogares da Galiza. Esta Galiza que arde en rumbas, a rumba, o canto do noso sentir, que nos levará con paso firme ata o horizonte da nosa liberdade. Isto de hoxe non é un adeus, é máis ben un deicalogo. E nesta hora eu ergo a miña copa de viño do condado para facer un brinde por todos vós e pola rumba. Se va a invitar a cantar, para ponerlos a parir. Invitar a cantar, canta para pedir por Galiza. Canta conmigo, vou a todo, que vou a todeño, que vou para Vigo. Galiza, baby. Venga. A Revista das Letras Galegas ten a honra de presentarlles hoxe a Castelao. A un galego dinlle que a muller está o enganando co seu mellor amigo. O galego vai correndo a casa, saca o machado, sae ao patio e mata o can. Gracioso, verdade, señora? É que os galegos somos moi amantes dos animais. E entre o amor e o odio hai unha liña moi pequena. O mesmo avaleamos un can que facemos o amor cunha ovella. E estamos moi orgullosos. Que pasa, señora? Os galegos somos xente moi sentida. Queremos moito por nosos veciños, a xente que nos rodea. Vexamos o caso de dous galegos que se atoparon en Venezuela despois de moito tempo sen verse. Estes dous homes criáronse xuntos, eran inseparables, pero logo cada un foi polo seu lado. Levaban máis de 20 anos en atoparse. E isto é o que fixeron cando se viron despois de 20 anos. Que? Bueno. Hala, chao. Que impresionante. Estou a piques de chorar. ¿Qué, Cari? Estarás contenta, ¿no? Que siempre vamos a comer donde tú dices. Ah, no, que a este sitio quería venir yo. Pero es que tú mejor calladita porque tú de elegir nada de nada. Que tú de lo del libre albedrío es que no tienes ni idea. Porque yo soy una persona que sabe a dónde hay que venir a comer, ¿eh? Este chiringuito en la playa es una maravilla. Y seguro que no tenemos que esperar mucho, ya verás. Porque ¿cuánto tiempo llevamos esperando? 2 horas y media, poco me parece. Acabamos de llegar, como el que dice. Porque este se ve que es un sitio de categoría, ¿eh? A veces viene un olorcillo a podrido, pero eso debe ser del mar, porque aquí seguro que los productos son de primera. Joder, qué calorcito que hace, ¿eh? Claro, y estos gallegos no tienen aire acondicionado. ¿Qué van a tener si están más atrasados que Dios? Claro, como aquí siempre hace fresquito, pues no lo necesitan los tíos, ¿eh, Cari? Bueno, tú cállate, que tú de temperatura y de clima es que andas justita, justita, justita. Bueno, ¿qué llevamos esperando aquí? 5 horas. Claro, eso es porque los productos aquí son muy frescos, ¿sabes? Mira, ahí viene el camarero. Joder, ¿cómo nos vamos a poner, Cari? ¡Ah! ¿Cómo nos vamos a poner? Gracias, jefe. Venga, Cari, compórtate, que tú de comportarte de manera que lo has perdido todo ya. Bueno, esto no era para ustedes, ¿eh? Que ya me había hecho yo a la idea. Pero bueno, no voy a ser yo el que se queje por tener que esperar un poco, ¿no?
Pues ya llevamos 6 horitas aquí esperando. Poco puede faltar para lo nuestro. ¿Sabes qué te digo, Cari? Que no me arrepiento de haber venido a este sitio. Cuando hay tanta gente que merece la pena. A ver, un sitio por ahí. Aquí taña. Oiga, jefe, que nosotros no hemos pedido esto, que nosotros no hemos pedido la tortilla. Bueno, es lo único que nos quedaba. Oiga usted, pero es que yo soy alérgico a los huevos. ¿Qué cara que lle faga? Buena respuesta, a la gallega. Pero qué jodido y qué taimao que soy. Oiga, jefe, ¿y esto es una ración de pimiento? No, son 2. Ah, pues entonces no digo nada. Joder, Cari, a mí que en este sitio nos están engañando. Bueno, tú cállate, que qué sabrás tú de los entresijos de la mente humana. Joder, lo mal que me va a sentar esta tortilla. Me va a mandar al hospital. Pero yo me la como toda. Que no quiero quedar de más tonto que ellos. ¿Qué pasa? ¿Tú no comes, Cari? Bueno, pues tú te lo pierdes. Y yo, venga, para adelante, a comérmela toda, a ver quién gana. ¿Los gallegos o el Menda? Oh, ya siento el dolor. Recibido un sketch clásico. Perdón que te diga, Hitler, pero para ser alemán es un inútil e non tens nin puta idea. Es un chapuza. Ai, chapuzas eu, mira, eu serei racista, pero chapuzas non. Ademais fun o que máis autovías fixen, sobre todo por Berlín. Que autovías fixaste ti, cara? Un momento, non nos metamos coas autovías que estábamos a falar das listas de espera para operar. Pois eu nunca tive listas de espera, eu masaclávaos a todos xuntos. Mira que presumido o carallo do Pol Pot. Home, tampouco tiña eu listas de espera no Terceiro Reich. Pero esa é unha barbaridade. Pois a mí a sanidade nunca me interesou un carallo. É máis, nunca lle vin utilidade. Bueno, silencio aquí. É un pouco de orde, home. Aquí o que nos fai falta en riba de mesa son conclusións. Se eu mandara aquí en Galicia, eran todos altos e rubios, como a min. Gai Hitler ar. Vale, pero se eu mandase en Galicia plantaríamos a loz nas chailas de Cospeito, que só de pensalo xa me emociono. Todo a loz plantado. Eu non teño nada que ocultar, nin polas amizades, nin polo soldo. Eu todo o que teño janeiro, honestamente. Pois eu tampouco louvei nada a ninguén, porque matar matei moito, pero louvar non louvei nunca. Pois eso é de louvar, sí, non señor. Louvei nunca, é de louvar. que non louvei nunca. Roubar, matar, torturar, sempre rematamos falando do mesmo. Eu penso que o que compre é volver ao tema dos autovías e máis do AVE. Que vos parece? Que pasa? Non vos interesa coñecer os prazos, os orzamentos? Cantas horas nos vai levar chegar ata Madrid? Ella, arreando. Home, pois, onde ides? É un tema ben interesante. Vide por aquí. Joder, nin que fose a reforma do estatuto, machiño. Onde ides? A chulasquería de Saddam, que paga Benito. Ella, a próxima. ¡Ay, Lalelo! Bos días. Hoxe imos coñecer unha muller extraordinaria. Chámase Manuela Moscoso. Bos días, Manuela. Bueno, amigos, isto foi todo por hoxe. Para a semana que ven, máis e millor. Boas noites, galegos, cidadanía. Neste intre do programa chegamos ao momento que menos nos gusta. O sketch rexeitado pola súa falta de elegancia. Este mal gusto non debería estar permitido nesta Galiza moderna que traballa arreo, chea de ilusión na que vivimos todos. Nesta televisión pública non deberían estar permitidas estas astracanadas. Que vergonza. Vexa. Ai, tamén comín, apóstolo. Nima, pero eu creo que nos pasamos algo co Tinto Rito, e vostede tal e como está non debería de coller o camión. Pero que di, home, que quere que o deixe aquí? Home, por favor, tranquilo, home, que eu controlo, Home, mexe por dentro. Perdón, home, desde logo canta razón ten, como se ve que andou vostede polo mundo adiante.
Carallo, vaya tranca, amigo. Mira, miña. Ay, perdón, ¿Qué, apóstolo? Pavo churrasco. Que me está poniendo chía de harina por todos los sitios. Ay, no qué se pone asco. así, no se pone así. ¿A usted le gusta el churrasco, señor? Es como toda próstata, horrible. Tranquilo, hombre, non fai falta poñerse así, Non é para tanto, tranquilo. Serena, como estás, O outro día en Santa Comba non estabas así. Intolerable. Inadmisible. Que vergoña. Amigos e amigas, galegas e galegos, permítanme que me despida ata a semana que ven cunhas verbas floridas da nosa literatura popular. O pasar por Camariñas pasei cantando. As nenas de Camariñas quedan no río, quedan lavando. Boas noites a todas e a todos. E que os galegos somos moi amantes dos animais. Ben, seguido, va. Mira, como se vai un parque? A gozadura é o campo. Hice un Max Lis aí. La segunda cucharita también se come. Outro que hoy non é...